de nomeamento a título póstumo de tío predilecto a Suso Peña, ao veciño Suso Peña. Disculpar a ausencia de tres persoas que por motivos laborais non poden estar aquí, pero teño que agradecer a toda a corporación hai unhas semanas, de maneira unánime, acordou na sesión anterior pois otorgarles este título, este recoñecemento a título póstumo a Suso Peña. E como marca o regulamento de honras e distincións deste Concello, pois nun pleno exclusivo e singular, o que nos trae aquí hoxe, pois temos que facer o acto de entrega, pero como un único punto da orde. Eu, aparte de saudar a todos os Uva, en primeiro lugar, aos seus familiares, aos seus amigos e amigas, tanto de Ribadeo como da comarca da Mariña e de onde queiran ser, porque todos son benvidos aquí neste Ribadeo. Gústame decir que hai aquí unha placa de outro momento pasado que figura aquí, que está en moitos anos, que sempre nos gusta decir o que di de maneira concreta nunha frase, que é que no seu povo honra, pois merece a honra do seu povo, non? E creemos que Suso Peña é un destes persoeiros que merece a honra do seu povo a través dos seus representantes democráticamente escollidos, como podedes ver aquí nesta longa mesa. Imos honrar a memoria dun ribadense que amou a Ribadeo e que o levou nas súas veas ao longo da súa vida, que mesmo optou por voltar a Ribadeo e na podendo estar en calquera parte do mundo desenvolvendo a súa exitosa actividade profesional, pero el sempre optou por Ribadeo, non? E é un pouco o que quero facer en relación con esa ponte do pasado e do presente e o futuro tamén, de ligar todos estes persoeiros que deron o mellor de sí e que sempre levaron a Ribadeo como día que logo en fronte a Estrela non dijo un cantar. Suso Peña foi unha destas persoas. En Ribadeo gustanos tamén ligar o pasado, non esquecernos de onde vimos, non esquecernos quen somos. Hai poucos días pois demos finalización a un obradoiro de emprego formado por mozas e mozas noviños, pero que o seu labor de bucear no pasado, de digitalizar documentos históricos, que os está poniendo a disposición de todo o mundo, en calquera parte do mundo, a través das novas tecnoloxías. É un exemplo máis de que non queremos esquecer os devanceiros, no sentido máis espiritual, ancestros antigos, pero tampouco queremos esquecer xentes que están a día de hoxe presentes, ainda que non estiven con nós, e que se foron non hai tanto tempo. Hai que recoñecer que Suso Peña tido homenaxe hai uns anos, a través dunha rúa, pero isto vai máis aló, outra fase diferente, que ademais parte do povo, porque a través dunha serie de amigos, amigas e asociacións, tanto de Ribadeo como da comarca da Mariña, asociacións culturais, fundamentalmente, pero tamén de outro tipo, entre todos e todas, pois, a través do que se pode decir un clamor social, pois levounos á corporación do Concello de Ribadeo a adoptar este acordo que queremos facer efectivo hoxe. E eu, sin máis, para non alongarme neste momento, quero iniciar este proceso simbólico e moi protocolario e quero dar a palabra ao secretario que vai ler o acordo que se adoptou hai escasas semanas. Sí, moi buenas. Efectivamente, como dicía o alcalde, o pasado 13 de marzo, o Ayuntamiento Pleno, por unanimidade, adoptou o acordo a instancia inicialmente de 15 asociacións e centros de ensino de Ribadeo da comarca
da siguiente forma. Primeiro, conceder o título de fillo predilecto do municipio de Ribadeo a don Jesús Manuel Peña Rego, Suso Peña, ao entender que están debidamente acreditados os méritos que o fan acreedor deste título. Segundo, o reconhecimento de dito título en acto público, cual é no pleno de hoxe, solemne, reunida a corporación en pleno extraordinario ao efecto e coa debida publicidade. De todo isto foi instructor o concelleiro delegado de Cultura, Xosé Faruco Graña Rama, que en aquel momento. Bos días a todos e a todas, señor alcalde, don Fernando Suárez Barcia, familiares do Jesús Manuel Peña Rego, xentes do mundo das artes, prezadas amigas e amigos do artista hoxe homenaxeado, señoras e señores concelleiros, vecinos e veciñas de Ribadeo, amigos todos. Hoxe, sábado 30 de marzo de 2019, reunímonos en sesión extraordinaria para render homenaxe a don Jesús Manuel Peña Rego, o noso veciño e amigo Suso Peña, que en sesión plenaria celebrada o día 13 de marzo de 2019 foi nomeado a título póstumo fillo predilecto do municipio de Ribadeo. Ademais, queremos facerlle entrega á súa familia desta distinción honorífica neste acto público e solemne. Século a século, a veciñanza de Ribadeo desenvolveu unha actividade cultural moi notoria consonte a súa puxanza económica e comercial. Unha mirada retrospectiva ao noso pasado permítenos comprobar a pegada que foron deixando diferentes manifestacións artísticas, tanto no eido da música como no teatral e no das artes plásticas. Con esta actividade, proxectamos a nosa imaxe ben a través das actuacións das nosas agrupacións musicais, das xentes aficionadas ao mundo da escena ou daquelas persoas que, por medio das artes da imaxe, representaban a maxia das nosas paisaxes, o carácter das nosas xentes e a cerna das nosas tradicións. O labor e a influencia de veciños nosos como Dionisio Fierros ou Amando Suárez Couto, Benito Piedro Cousento ou Emilio Bior, entre outros, nos deixaron unha fonda pegada tanto nos salóns de moitas casas ribadenses como, sobre todo, no maxín gorentoso da xente nova que decía por ilustrar nos seus lenzos a vida e a cor da bruma do Cantábrico ou do seu céu rubién. Suso Peña naceu case co verán de 1941, ben preto da fonte dos Catro Canos. As rúas do Casco Vello, os xogos de luces e sombras dos amenceros ribadenses, das súas xentes, irían marcando a súa infancia, tamén despois no barrio de Xibraltar. Desde ben novo deu mostras do seu saber facer con lápiz. Aos 10 anos recibiría as súas primeiras clases de dibuixo, impartidas por don Emilio Bior e organizadas pola Asociación Ribadense Concordia. Tal e como nos lembra don Daniel Cortezón no libro Homenaxe a Suso Peña, o noso homenaxeado foi un excelente alumno da primeira promoción do Instituto Laboral. O seu profesor, e posteriormente amigo, Dionisio Gamallo Fierros, chegou a comentarlle ao rematar os seus estudos no instituto que podería estudar o que ele quixera, pois a súa formación era ampla e completa, como ben acreditaba a súa matrícula de honra. Pero o noso veciño hoxe lembrado optou polo mundo da creación artística. A viaxe iniciática que para moitos supuxo a prestación do servizo militar serviulle a Suso Peña para coñecer a varios compañeiros cos que configuraría o Grupo de la Floresta, nome que lle ven dado pola zona onde vivían, na localidade de Premiá de Mar, entre Maradona e Mataró. A súa vitalidade, propia dos tempos mozos, e a acorde co seu maxín, mesmo chegaron a render contas nun cuartelillo da Garda Civil por mor dunha bandeira pirata que de seguro sería admirada polo colectivo Burla Negra. Pero a partir do verán de 1968, de novo Ribadeo ia ser o seu epicentro vital, aínda que iso sí, con vocación internacional. No último terzo do século XX, Suso Peña soubo navegar polas augas do mundo das artes, percorrendo case que os 7 mares a través dos mercados de lingua inglesa, alemá e española. O mundo da historieta, o deseño gráfico, a fotografía e o debuxo estenderon o seu enxeño creativo como unha regalía para os nosos ollos. As editoriais Warren e Skyward gozaron do seu saber facer a través das súas historietas de terror. Algún exemplar das collas literarias juveniles ou de Kung Fu levan a súa asignatura. El Senado de España, unha edición didáctica sobre o papel desta institución. A edición para as crianzas dunha escolma da obra do poeta de Celanova baixo o título Celso Emilio Ferreiro Caramelos
así como varios retratos e dibujos a carbón e fotografía paisaxística conforman unha ampla e variada obra na que nunca deixou de estar presente, vital ou gráficamente, o seu Ribadeo natal e a súa contorna. A elección de Suso Peña por Ribadeo non pasou desapercibida ás veciñas e veciños ribadenses. E non só pola súa valía artística, que tamén, senón sobre todo pola súa valía humana e polo seu compromiso coa natureza, coa paisaxe e coa súa xente. O home de esquerdas, que sabía levarse ben con todo o mundo sen ter que renunciar ás súas ideas, sempre estaba disposto a botar unha man na creación dunha imaxe colectiva. A súa introducción no mundo do deseño gráfico foi frutífera. Cantos establecementos comerciais ribadenses surciron e locen rótulos diseñados por Suso. Publicacións e actividades de carácter cultural como algunhas da agrupación Francisco Lanza foron deseñadas por ele. E cando algunha polémica construción afectou a restos arqueolóxicos como os da nosa praia de Marbadás ou cando a ameaza nuclear rodou as nosas costas, alá estaba como un veciño máis Suso Peña. Lembremos senón os muros do Colexio dos Menesianos, cara á rúa reinante, o seu berro seco a xeito de grafiti contestatario fronte á posibilidade dun xove dunha mariña nuclear. Por outra banda, cando a súa actividade creativa non o satisfacía completamente, logo mudaba de estilo e buscaba novos universos a través de novas técnicas. Os seus estudos sobre o noso vello Ribadeo, as súas investigacións sobre as aves nas rías de Ribadeo, ou os seus fondos a través da actividade subacuática, as súas pescudas sobre a flora, a súa paixón polos montes e os cabalos que por eles trotaban, a captación sutil da psicología dos homes e mulleres de Galiza tradicional, todas estas inquedanzas viron a luz a través da ilustración, de dibuixo a carbón ou da fotografía da man de Suso Peña. E mesmo foron a base de posteriores imaxes de carácter mitolóxico que idealizaban e enxalzaban as paisaxes e o pobo de Ribadeo. Mirar un carballo centenario e albiscar un gnomo. Mergullarnos da súa man na nosa ría e atoparnos cunha serea que nos dé a benvida entre a Illa Pancha e a punta de Santa Cruz. O gallao maxín das nosas crianzas emprende a viaxe a través destas lembranzas, subindo ao Sidecar unha bultaco conducida por Suso, para percorrer en estradas e camiños e coñecer os nosos montes, a nosa costa, os nosos bosques e ríos, e cunha frauta artesanal poñerlle son a cada unha das cores, a cada un dos xogos de luces e sombras dun atardecer mariñado. Nestes momentos nos que tanto precisamos de novas ideas para defender a nosa posición, a nosa marca, nesta era digital que tanto nos pode levar polo mundo inteiro, como esvaecernos entre tanto número amorfo e despersonalizado, a capacidade creativa de persoas como Suso Peña debe ser posta en valor máis que nunca para que agormen a xente nova. Non é casual, ni moito menos, que o movimento asociativo ribadense solicitara ao Concello de Ribadeo este recoñecemento como fillo predilecto. Así, a Asociación A Concordia, a Sociedade Filantrópico-Dramática, a Coral Polifónica, a CISA, a Agrupación Cultural Francisco Lanza, a Asociación Mariñá Taen Artes, o IES de Ribadeo Dionisio Gamallo, o CIF Porta da Auga, o Colexio Sagrado Corazón de Jesús, a Asociación de Vecinos a Atalaia, o colectivo 8 de Marzo, Amarantes Sepen, a Asociación de Vecinos O Tesón, o colectivo Por Nuestro Faro e a Asociación Cultural A Ronqueta solicitaron do Concello de Ribadeo o nomeamento de fillo predilecto do municipio de Ribadeo para o artista Suso Peña, pois foi quen de se implicar intensamente na difusión dos valores de Ribadeo como pobo. E fixo tanto na súa propia terra como polo mundo adiante. E fixo como mellor sabía, coa súa maneira de ser tan xenerosa e a través do seu labor profesional. Xa que foi quen de se preocupar pola súa xente, pola sociedade na que vivía, polas xeracións novas ás que tanto lles aprendeu, aquí como por toda a Mariña. Por todo iso, familiares e amizades de Suso Peña, por todo iso, facemos este acto extraordinario, público e solemne, no que destacamos a concesión a título póstumo do nomeamento de fillo predilecto do municipio de Ribadeo a don Jesús Manuel Peña Rego, para todas e todos nós, sempre na nosa memoria, Suso Peña, coa súa mirada máxica.
profundas, sentidas, elaboradas e cuidadas do compañeiro Farruco, que nos representa toda a corporación. Pois vamos pasar a parte do acto, no que a amiga Carmucha se entera ben, que se chegue aquí para darle un pin en representación do Concello de Ribadeo, así como un diploma acreditativo do título do reconocimiento do título póstumo de fillo predilecto de Ribadeo Susopeña. E pon que se poña de pé a corporación. Entrega do diploma acreditativo que o excelentísimo Concello de Ribadeo acordou en sesión plenaria o 13 de marzo de 2019 por unanimidade dos seus membros distinguir a título póstumo como fillo predilecto o señor Jesús Manuel Peña Rego, Suso Peña, pola súa acreditada valía humana e as súas cualidades artísticas postas sempre a disposición de Ribadeo e a súa xentes. Ribadeo, 13 de marzo de 2019. Solamente dar as gracias a todos os que participaron nisto, a todos os colaboradores e os que están aí tamén, por aí atrás. Dar as gracias a todo o Concello. Bueno, nada máis, porque eu non son de falar así ao señor alcalde. E gracias a todos. xa celebrado o acto, só me queda agradecer a todos os que viñestes hoxe aquí, agradecer unha vez máis a corporación
da calma e enorgullece presidir, porque ademais debo decir que ainda, como todo o mundo sabe, somos diferentes e discrepantes moitas veces, pero sempre que hai que estar en cousas importantes para o Concello sempre estamos unidos e iso é algo de valorar, porque a fin de contas representamos diferentes sentimentos, diferentes sensibilidades, pero moitas veces, e a me comprometo, deixámonos a un lado para acordar cousas importantes para Ribadeo, ás veces de investimentos, ás veces de procedementos para o futuro, pero ás veces, como é o caso, para recoñecer xente que estuvo aquí, foi importante para Ribadeo, que xa non está, e que entre todos sabemos unanimemente acordar o seu reconocimiento. Por lo tanto, para este Ribadeo incansable, este cerco incansable de vida cultural, de vida deportiva, de vida social, de vida tamén no mundo das artes plásticas, penso que hoxe se debe sentir ese Ribadeo que está tratando, debe se sentir reconfortado, ter reconhecido a un dos seus, a este bo e xeneroso. Moitas gracias a todos e a todas e levantamos a sesión.